titulares e comenzamos. Imos ver tamén unha colección de cromos de fútbol cos xogadores dos 4 equipos galegos que estiveron na primeira división e obra dun manchego que leva 44 anos xuntando cromos para reunir en total máis de 1 millón deles. Na exposición aberta en Santiago están os equipos dos malos e dos bons momentos, como a do exitoso Celta, do Super Depor, dos 4 anos do Compos en primeira e tamén do Pontevedra do Hai que Roelo. Comezou aos 6 anos, agora ten máis de 50 e unha colección que supera o 1 millón de cromos, moitos deles dos 4 equipos galegos que foron de primeira. Unha colección na que, ademais de lembrar os momentos gloriosos do Celta e do Super Depor, tamén podemos ver vestido de corto o mesmísimo Arsenio hai case 60 anos. Só se editan cromos de primeira. En esta sala están, por tanto, Depor, Celta, Compos e Pontevedra. Son só unha parte dunha colección moito máis extensa. En estos 44 años que llevo coleccionando serán unos 300 álbumes aproximadamente con 1 millón de cromos. Este manchego, asentado en Santiago e moi aficionado ao fútbol, comezou a xuntar cromos aos 6 anos. Leva tempo reunindo todas as coleccións. Si estamos como ahora en vísperas de una Eurocopa, pues también se editan las colecciones de la Eurocopa, mundiales, en fin, de historiales de equipos también se suelen hacer, y yo hago todas las que salen en el mercado. Aquí están o Super Depor de Fran, Bebeto e Mauro Silva. Tamén, entre outros, Arsenio de Branquiazul en 1955 ou os días gloriosos do Celta. Hai ali un Celta de Vigo que me trouxe o meu pai de Ourense cando eu tiña 10 anos a verlo xogar co Atlético Aviación, que logo foi Atlético Madrid. Ganar o Celta 3-1, e a alineación que xogou está aí casualmente toda. Simón, Gaito, Lalín, Otero, Hermida. No caso do Celta de Maté, que ainda hai 2 meses estuve xogando contra ele en outro equipo. Ele está en un equipo de veteranos de Pontevedra, eu tamén, e vexo que está prácticamente igual que na foto, que no cromo. Julio dise particularmente atraído polo Super Depor, o que chegaron xogadores descartados polo Atlético de Madrid, do que ele é xiareiro. Fueron campeones de liga con jugadores como Alfredo y Donato, ¿no? Jugadores que les dio la baja el Atlético de Madrid y luego dieron muy buen rendimiento en el Deportivo. Co Compostela moi lonxe das vitorias que ouparon a primeira e co Pontevedra pouco máis arriba, Depor e Celta parecen ir agora disparados cara a máxima categoría. A queda dereito a estar de novo nos cromos deste e doutros coleccionistas.